poñerse a vender a cousa, senón... Se queren mercar algún produto artesanal ao tempo que colaboran coa plataforma en defensa das pensións, non teñe máis que achegarse ata o Mercadiño de Boiro. Ali os xubilados que integran este movemento contan cun punto de venda destinado a recadar fondos para sufragar os gastos derivados da súa actividade. Montamos aquí unha tienda para recaudar fondos, a plataforma Modepen, para recaudar fondos para gastos nosos e para seguir avante con nosos proxectos. Dispoñen de artigos artesáns e agasallos típicos da terra, produtos que ata o momento están a ter moi boa acollida. Están cooperando bastante xente, vese que lle gusta a artesanía, vese que están cooperando. Para ver máis adiante, cando veña os turistas, penso que será a cousiña millor. Ademais da campaña de recadación de fondos, os xubilados teñen previsto retomar o seu calendario de movilizacións en toda a comarca. Nós estamos luchando, co coronavirus, como sabemos todos, estuvo un poquinho parado, vamos para aí 3 mesiños e agora empezamos a actuar outra vez, a levar a cabo as nosas reivindicacións.